Bailador, baila ligeiro, bailador, baila ligeiro, no penses que a tocadora, que ten os brazos de aceiro. Complitas e máis complitas, para min son excusadas, quedou má historia na casa, non as caía estudiadas. Ni soy de la ría, ni soy de la mar, soy un pajarillo, no puedo volar, no puedo volar, no puedo volar. Ni soy de la ría, ni soy de la mar. Na esquina desta casa o aire me favorece, porque dentro de la está que se de min compadece. No pueblo de Domeanzo hai unha pedra furada para se sentar en os nosos cando ven a fuliada. Ni soy de la ría, ni soy de la mar, soy un pajarillo, no puedo volar, no puedo volar, no puedo volar. Ni soy de la ría, ni soy de la mar, ni soy de la ría, ni soy de la mar, soy un pajarillo, no puedo volar, no puedo volar, no puedo volar. Ni soy de la ría, ni soy de la Ni soy de la ría, ni soy de la mar, soy un pajarillo, no puedo volar, no puedo volar, no puedo volar. Ni soy de la ría, ni soy de la mar. Ni soy de la ría, ni soy de la mar, soy un pajarillo, no puedo volar, no puedo volar, no puedo volar. Ni soy de la ría, ni soy de la mar, ni soy de la ría, ni soy de la mar, soy un pajarillo, no puedo volar, no puedo volar, no puedo volar. Ni soy de la ría, ni soy de la mar. Vengo gaiteiro por detrás do pinar, vengo gaiteiro, vine nenas bailar. Vengo gaiteiro por detrás do pinar, vengo gaiteiro, vine nenas bailar. Vengo gaiteiro por detrás do pinar, vengo gaiteiro, vine nenas bailar. Vengo gaiteiro por detrás do pinar, vengo gaiteiro, vine nenas bailar. Vengo gaiteiro por detrás do pinar, vengo gaiteiro, vine nenas bailar. Vine nenas bailar, vine nenas bailar. Vengo gaiteiro por detrás do pinar. Ben, pois moi boas tardes e benvidos a todos e a todas a esta segunda gala do Trail Running Galego que imos a desenvolver, como podedes ver, neste fantástico escenario que non é outro que o Teatro Principal de Ourense. Teatro que abría as súas portas no ano 1830 ca pretensión de conectar ca realidade social e cultural do momento e achegala ao pobo. Hoxe, modestamente, somos nós. Somos o atletismo galego, somos o trail running, sempre digo o fillo pequeno último en chegar ao atletismo galego, que en desfile por aquí na procura de salientar todos eses logros do ano 2025 e que traducidos en aplausos e recoñecimentos se irán recollendo neste histórico lugar. E precisamente para dar sentido a todo isto estades vos, os verdadeiros protagonistas, o público, os atletas, os xuíces, os clubes, os estamentos, as asociacións deportivas, que sodes quen fixestes posible este fantástico 2025. Se me permitides, de maneira en especial, quero agradecer a presenza tanto das autoridades
como do resto de actores importantes, patrocinadores, colaboradores, empresas que están aquí no día de hoxe compartindo con nos esta xornada. Entre eles, contamos ca presenza de Beatriz Fernández, directora territorial da Consellería Presidencia de Xustiza e Deportes da Xunta de Galicia. Benvida, Beatriz. Tamén contamos con Quique Álvarez, asesor de Deportes da Diputación. Boa tarde, Quique. Tamén contamos con Aníbal Pereira, concelleiro de Deportes de Ourense. Gracias, Aníbal. Iván San Martín, presidente da Federación Galega de Atletismo. Hola, Iván. Tamén temos a Lalo Gómez, vicepresidente da Federación. Non te vexo, Lalo, andas por aí? Vale, que tal? Hola. Olga Mojón, directora do Teatro Principal de Ourense. Gracias, Olga, por recibirnos e acollernos aquí neste fantástico e maravilloso escenario. Tamén temos a José Luis Nava, director de Marketing de Lurbel. Boa tarde. Roberto Álvarez, delegado de Galicia de Lurbel. Que tal? E Saturnino Molares, membro da Comisión de Trail Running da Federación Galega de Atletismo. Boa tarde. A todos e a todas, moitas grazas por estar hoxe aquí con nos. Ben, pois, como sabemos, neste primeiro vídeo que acabamos de presentar, aí estaban eses fantásticos resultados que non foron poucos do Trail Running no ano 2025. E non se me ocurre mellor presenza para abrir esta gala que a de recibir e dar paso a quen leva o timón da Federación Galega de Atletismo. Recibimos con un forte aplauso a Iván San Martín. Bueno, pois boas noites a todos. Antes de nada, prego vos disculpas por este retraso. Collín un tremendo accidente na P9 de 2 camións, agardo que non haxa vítimas mortais, pero era collemos colas de kilómetros e iso provocou que chegara un pouquiño tarde. Vou comenzar esta intervención cunha frase de Robert Frost que a mí sempre me inspirou, que di que 2 camiños abríronse ante min, pero tomei o máis difícil e o menos transitado, e iso marcou a diferencia. O trail running marca a diferencia, os camiños que recorredes todos marcan a diferencia e, desde logo, o esforzo hoxe vese reflexado neste tremendo teatro, este tan fantástico escenario cheo de xente celebrando esta gala do trail running galego. Membros da Deputación de Ourense, da Xunta de Galicia, do Concello de Ourense, director de Marketing de Lurbel, directora deste magnífico escenario deste teatro, clubs, xuíces e demais públicos, benvidos á gala do Trail Running galego. Unha gala que xa de por sí é especial e destaca sobre outras especialidades do tan rico deporte que temos, o atletismo, por uns datos que falan por sí sós. Eu, antes de vir a esta gala, consultei con Iván Sangiao da Riba, o responsable de Trail Running que todos coñecemos, que me fixera un pequeno balance dos datos e a verdade que son arrolladores. Galicia, hoxe por hoxe, é a primeira comunidade en aliñar os nosos regulamentos ca World Athletics a nivel internacional. Tamén somos, por segundo ano consecutivo, a comunidade autónoma con máis licencias de trail running, superando as 1000 licencias de trail running de toda España. Cada vez que vou a unha xuntanza da Federación Española, do cal forma parte da Comisión Delegada, o presidente da Española sempre me felicita por ser a bandeira do trail running en España. Tamén somos pioneiros en integrar o sistema de ranking, poñendo en valor as categorías promesa do noso deporte, onde este ano tivemos 2 hitos históricos. O Campeonato Preclásic, que xa voa independiente, e que pon en valor as categorías sub-16, sub-18 e sub-20. E tamén o Campeonato de Clubs, que estreouse por primeira vez aquí en Ourense, en Barbadás, repartindo os títulos de categoría en menores que foron para o Club Atletismo Porriño e para o Club Mais Nove Moraña. Tamén medramos no número de probas, tocando todos os sectores, desde ese trail vertical ata ultra, xerando un impacto social e económico deportivo nos entornos onde se disputaron as diferentes probas do noso calendario. Aquí quero facer un paréntese para lembrar a catástrofe dos incendios que todos vivimos o pasado verán, a cal obrigou entre eles a suspender o campeonato vertical de Vilamartín de Valdeorras, un agarimo especialmente por alcalde que creo que está aquí presente con nós, que afectou de xeito negativo a todas as probas desarrolladas tamén no Courel. Desde a Federación Galega de Atletismo queremos ser bandeira en sensibilizarnos co cuidado do medio ambiente. E agardamos, por suposto, que se poida restaurar o ecosistema e que esas comarcas volvan a vivir a unión entre deporte e a natureza que
o que desde esta federación tratamos de impulsar. Neste 2025 déronse os mellores resultados das nosas seleccións galegas, subindo postos en absolutamente todas as nosas seleccións e especialmente destacando o bronce tanto da sub-23 como da categoría da selección sub-20. Tamén batimos récords de participación galega en todos os campeonatos de España e tamén récords de medallas. Seguro que moitos que obtivechedes medallas nestes campeonatos nacionais hoxe estades aquí asistindo a esta gala. Tamén batimos o récord de participación en Galicia con máis de 10.500 atletas participando nas probas que impulsou o Trail Series da Federación Galega de Atletismo. Tamén apostamos pola tecnificación, por suposto, neste Plan Galego de Tecnificación Atlética que tivo en 2 sesións en Fonsagrada e Cuntis. E, por suposto, axudamos a repartir o calendario con calidade, tamén nese reparto anual, como decía a última frase deste vídeo, chegando ás 4 provincias e casi todas as comarcas galegas. Todo isto non tería lugar se non fose, en gran parte, o traballo de Iván Sangiao da Riba. Tamén quero agradecer, por suposto, e especialmente con cariño a todos os atletas que participades nas nosas probas, a todos os concellos que apoiades e impulsades, as deputacións, os concellos, a Xunta de Galicia. Sigamos así todos traballando. Pero quero ter un cariño especial a Iván Sangiao da Riba, que me gustaría que, por favor, salindo un poquinho do protocolo, subir aquí un momento conmigo. Iván, ¿dónde estás? Coñecín a Iván nun campeonato en Cataluña, un campeonato de España de seleccións autonómicas. Era a segunda vez que a selección galega asistía e a primeira vez que eu iba como xefe de expedición. E a verdad que foi, un detalle moi característico. Retrasouse o autobús e Iván estaba ali dormindo de lado dunha estatua e empezamos a intercambiar estas conversacións. E agora nos traen hasta aquí a Iván, todo un responsable de trail running que penso que, como di esta placa, Iván Sangiao da Riba, gracias pola túa contribución ao trail running galego. Moitísimas gracias, Iván. Bueno, non contaba con isto. Os que se emocionan hoxe teríais que ser vos. Estou intentando non emocionarme, non fago nada, con un simple motor. E... O que quero é que disfrutedes, que o pasedes ben, que animedes o compañeiro, que teis por diante, que teis por detrás. Que teis un deporte único, maravilloso, ten un impacto social brutal, conseguides cuidar os montes, conseguides cuidar a naturaleza, conseguides cuidar todo, generades un valor e un impacto brutal, aproveitadeo, porque é único. A verdade que o valor de Iván é incalculable e sempre dicen que o deporte hai que poñerlle emoción en cada chamada, en cada WhatsApp, en cada audio. Raro é o día que non falo 3 ou 4 veces con el. O traballo que fai é fantástico e aseguro vos que non é ni moito menos recompensado de todo o traballo que fai. Moitísimas gracias, Iván. E agora, para continuar con esta gala, vamos a facer un vídeo aquí, vades a ver un vídeo do que foron os medallistas nacionais de trail running galego. Moitísimas gracias. Espectacular. Muy bien.
Ben, pois aí estaban esas palabras do presidente Iván San Martín e ese máis que merecido homenaxe a Iván Sagiao. Iván, esa non agardabas, Bueno, pois imos alá e imos a, como podes ver aí, imos a nomear aos medallistas do pasado Campeonato de España 2025, que na modalidade de Campeonato de España en vertical, desenvolto en Canfranc, lembramos ese subcampeonato de España de Federico Losada, ese diploma de Hugo García na categoría sub-23, el Pidio Gómez quedaba campeón na M50, Emilio Montilla quedaba subcampeón tamén na categoría M50, Roberto Salvado, diploma na M50, Alejandra Formoso, diploma na sub-23, Julia Salvado, subcampeoa sub-20, Lucía Peón, bronce na F40 e Raquel Estévez, campeoa na F55. E se por isto, ou se isto parecía pouco, o día seguinte, no mesmo Canfranc, disputábase o Campeonato de España de montaña, en a que a todo isto que acabamos de nomear, engadimos os tamén importantes resultados do subcampeonato de España de Federico Losada, o campeonato de El Pidio Gómez, o bronce de Emilio Montilla, o diploma de Ramón Rodríguez, o diploma de Lucía Peón, o diploma de Pili González, o subcampeonato de España de Raquel Estévez, o subcampeonato de Eloi Martínez e o diploma de Julia Salvado. Eu creo que se merecen todos e todas un fortísimo aplauso. Claro que sí, importantísimos éxitos que estamos todos e todas convencidos que se van a multiplicar neste ano 2026 que arranca con moita forza. Ben, pois eses serán os logros dos nosos atletas e as palabras tamén, como podemos escoitar do noso presidente Iván San Martín. Logo dos cales continuamos con esta celebración, non sen antes querer excusar a ausencia do presidente da Deputación de Ourense, Luis Menor, que por motivos importantes de axenda de última hora pois non vai poder estar aquí con nós compartindo esta gala como nun principio si dixo que iba a poder estar. Insisto, problemas de axenda de última hora fixo imposible a súa presencia, pero non por ello queremos deixar de agradecer enormemente que nos acolla aquí en calidade de anfitrión e que nos permita a celebración deste acto neste maravilloso esciario, este lugar máxico e cargado de moita historia. Así que moitas grazas á Deputación de Ourense. Ben, pois, se vos parece, me paráis avanzando e adentrándonos un pouco en materia. Temos moitos premios, temos moitas nominacións. Se vos parece, imos poquinho a poquinho, ora que parece que entramos todos e todas en calor, imos a adentrarnos no tema das premiacións. E comezamos oficialmente esta gala, pero non sin antes convidar as autoridades a que nos acompañen. Así que, por favor, Beatriz, Quique, Aníbal, Iván, Lalo, Olga, José Luis, Satur, creo que estamos todos e todas, imos achegándonos arriba, por favor. Tamén dicen a Roberto, verdad? Sí, perdón. Vale, poñémonos aí, moitas gracias. Ben, pois imos aló con esas premiacións por rankings que irán parar os distintos líderes do ano 2025. E arrancamos co primeiro vídeo femenino na modalidade de vertical. Imos con ese vídeo. Vale, pues Tamara, Lucía e Raquel, por favor, se andes por aquí, imos subindo. Chicos y chicas.
Vale, poñemos por aquí, agardamos tamén, ímolo facer conxuntos, se vos parece, agardamos a que esteades todas. Moi ben, achegámonos aquí, por favor, porque imos a dar paso ao segundo vídeo. Estamos ca categoría femenina, pero vamos alá con ese vídeo que nomea os 3 primeiros do ranking da categoría masculina. Adiante. Moi ben, pois Federico, Elpidio e Hugo, por favor, se andades por aquí, ímonos achegando. Poñemos aquí na parte central, por favor. E vai facer entrega destas premiacións José Luis Nova, director marketing del Burrell, e Aníbal Pereira, concelleiro de Deportes de Ourense. Achegamos ali os 3 primeiros da categoría masculina e os 3 primeiros da categoría femenina. Estamos na modalidade vertical, facemos entrega aos primeiros clasificados. Os primeiros clasificados, faltanos o primeiro, segundo, terceiro. Estamos na categoría vertical, vale? Estamos os 3 primeiros homes e os 3 primeiros mulleres. Pois son primero, segundo e terceiro de vertical. Estamos na categoría vertical, primeiro, segundo e terceiro. Vale, se vos parece, facemos a entrega e logo se hai algún problema mirámoslo ao final, vale? Para ir avanzando un poquinho. Sí, primera de vertical. Vale. Vale, vamos con ese segundo premio. Parece que hay una pequeña confusión. Vale, no os preocupéis, luego lo corregimos en caso de que haya algún pequeño problema, ¿vale? No pasa nada. Eso es, exacto. Vamos con esos premios en la categoría masculina también, primero, segundo y tercero. Primero de la categoría vertical. Exacto. Segundo, tercero. Ahora sí, ¿no? Vale, pues eso es, vale. Vale, pues ahí está esas 3 primeras posiciones de la categoría vertical. Insisto, luego si hay algún pequeño problema, luego lo solucionamos. ¿De acuerdo, chicos? Perfecto, muy bien. Pues muchas gracias. Vale, pues seguimos cos líderes, cando acaben de baixar. Seguimos cos líderes do ranking 2025 e avanzamos ca categoría pre-Classic, na que os 3 primeiros destacados deste pasado 2025 foron na categoría femenina. Adiante vídeo.
recibimos con un fuerte aplauso a Julia Salvado, Lucía Taboada y Emma Méndez. Poñedevos aquí, fai entrega das premiacións Beatriz Fernández, directora territorial da Xunta de Galicia. Facémoslle... Eso é. Imos con esta premiación femenina. Julia Salvado, Lucía Taboada, Emma Méndez, vaya tempada. A primeira, Julia, andas por aí, Julia? Perfecto. Segunda, Lucía Taboada. Aí temos. E terceira, Emma Méndez. Está Lucía y Emma, reciente campeona de España de campo a través. Todo el uso de la Emma. Bueno, bienvenidos aquí, por favor. Estas eran as rapazas, estas eran as mulleres da categoría Preclásic, pero vamos ca categoría masculina, vamos con esos tres primeiros do ranking 2025. Recibimos con un fuerte aplauso a Eloy Martínez, Adrián César e Rui Mourón. Fai entrega das premiacións Saturnino Molares, membro da Comisión de Trail Running da Federación Galega. Eloy, representación de... Perfecto. Primeiro, segundo, pois fuerte aplauso para esa categoría masculina. E se vos parece, quitamos unha foto todos en familia, poñedevos aí, por favor, poñemos aquí, exacto, sacamos unha foto. Aí está. Moi ben, pois moitas gracias, chicos, seguimos avanzando. E imos xa ca seguinte premiación da noite, a que nos presentan aos protagonistas da categoría Classic. Comenzamos, como ven sendo habitual, cas tres primeiras da categoría femenina no ano 2025. A María Martínez, Tamara García y Rosa Araujo. E vamos achegando pouquiño a pouquiño, moi ben. Fai entrega das premiacións Lalo Gómez, vicepresidente da Federación Galega de Atletismo. Vale, moi ben. Imos con esa primeira posición que corresponde a María Martínez. María, onde andas? Pois veña, vamos con esa primeira posición. Segundo lugar para Tamara. E o terceiro lugar, Rosa Araujo. Aí está Rosa. Moi ben, pois forte aplauso para esta categoría Classic femenina. Colocámonos aquí. Veña, pois vamos a categoría masculina. Vamos con ese vídeo.
recibimos a Fico Losada, Marcos Pascual e Alexandre Otero. Fai entrega a Quique Álvarez, asesor de deportes da Deputación. Vale, vamos con esa primeira posición, Fico Losada. Vamos con ese primeiro posto. Vale. Perfecto, moi ben. Sí, por favor, se falta alguén que veña algún compañero a recollerlo, non hai problema. Segundo lugar para Marcos Otero. Perdón, Marcos Pascual. Sí. Recolle un compañero. Terceiro posto para Alexandre Otero. Vale, rapazas, poñémonos. Elalo, por favor, ponte para unha foto. Quitamos unha foto en familia. Despedimos a esta categoría Claxi. Moitas gracias, rapaces e rapazas. E seguimos xa con esta gala que está premiando aquí pois aos mellores, os máis destacados atletas masculinos e femeninos do trail running galego. Continuamos ca categoría Classic. Xa damos paso aos líderes da categoría, pasamos a categoría Classic, queremos decir a categoría Maratón, cuxos protagonistas este ano foron na categoría femenina dentro do vídeo. Recibimos con un fuerte aplauso a Charo Figueroa, Carolina Miño e María Martínez. Fai entrega das premiacións Roberto Álvarez, delegado de Galicia de Lurbel. Poñemos aí. Charo primeira, Carolina segunda e María Martínez terceira. A primeira clasificada para Charo. E Carolina, verdad? María, vamos ca terceira clasificada. Faltanos Carolina, pero premiamos aí a María Martínez. Nola boa. Esa é a que nos falta. Sí, faltanos. Vale. Moi ben. Poñémonos... Bueno, un forte aplauso para elas. E imos ca categoría esa, avanzamos, imos ca categoría masculina desta proba de maratón. Vamos con esos tres primeiros homes clasificados. A Moncho Muiño, Xenxo Lazo e José Santiago. Olga Mojón. É Olga Mojón quen vai facer entrega destas premiacións. Vale.
Gracias, rapaces. Comenzamos por Moncho Muiños, que recibe aí o primeiro clasificado desta categoría de maratón. Segunda posición para Celso Laso. El tercero hoy está recibiendo ese terceiro trofeo, José Santiago. Poñémonos para a foto. Poñémonos na foto. Sí, para a foto. Sí. Moi ben, pois moitas gracias, rapaces, moitas gracias, rapazas. Imos xa avanzando en esta gala. E outra das categorías que terán premiación, como decía no día de hoxe, é sin dúbida unha das máis exixentes a que tan só teñen alcance os máis preparados, a da categoría Ultra. Imos con ese vídeo. Unos segundos, ¿qué os parece? Tamara García, y unas por aquí. Celso Laso. Iago Breijo. José Santiago. Imos alá, pois, con esa premiación a Tamara García, Celso Laso, José Santiago e Iago Breijo. Fan entrega das premiacións Beatriz Fernández, directora territorial, e Iván San Martín, presidente da Federación Galega de Atletismo. Vamos con Tamara, primera clasificada, Tamara García. Ahí está Tamara. Celso Laso. José Santiago e Iago Breijo. Exacto. Ahí está Iago. Ahora ya vamos con esa foto. Despedimos con un fuerte aplauso también a estos participantes da categoría maratón. Perdón, la categoría ultra. Estamos en la categoría ultra. Moi ben, gracias, rapaces. E imos avanzando xa con esta gala. E facémolo dando paso a todos os líderes aquí presentes da categoría Classic, dende os sub-16 ata os máster. Imos con ese vídeo. Moi novas din as toxas para non querer apañar. Cativas sodes vos para tanta semente plantar. Que onde pensades chegar, que non nos coñece, cuestionase máis. Que onde pensades chegar, que non nos coñece, cuestionase máis. No fundo campo bello, oi unha delas falar. Eu son no campo da festa, intento replicar. Mais vexo que non podo, cando o montaño comeza a bailar. Mais vexo que non podo, cando o montaño comeza a bailar. Campo da festa. Festa no campo, campo da festa, festa no campo, campo da festa, festa no campo, campo da festa, festa no campo.
Perfecto, pois imos subindo todos os nomeados, por favor. Imos a ordenarnos aquí, xa que somos moitos. Veña, vamos subindo. Imos a ordenarnos. Xa vos chamo eu, vale? Colocámonos por aquí. E xa chamámonos. En principio subimos todos e xa vamos chamando. Para entregar as premiacións Beatriz Fernández e Iván San Martín. Vale, imos subindo, logo xa ordenamos por aquí. Esta, dende logo, é a categoría pois máis, como podemos observar, máis numerosa en canto a premiación. Vale, imos a comezar pola categoría Sub-16, vale? Así que os da categoría Sub-16 ímonos poñendo nesta parte central, estamos aí, pois veña, vamos con esta categoría Sub-16. Veña, forte aplauso para eles. Aí está esta categoría Sub-16. Vale, moi ben. Categoría Sub-18. Vamos con esta categoría Sub-18. Muy bien. Vamos con categoría Sub-20. Sub-23 ahora, ¿verdad? Avanzamos, muy bien, imos ca categoría Sub-23. Categoría Sub-23, temos alguén da categoría Sub-23? Sí que temos. Pues vamos ca categoría Sub-23. Que categoría é esta? Senior. Muy bien, imos con esta categoría. Categoría Senior. Vemos por aquí alguien de la categoría Senior. Fantástico, muy bien. Muy bien, vamos a categoría Master 35. Estamos por aquí, claro que sí. Ahí estamos. En este caso unha soa, categoría Master 35. Non pasa nada, deixámoslo aquí. Moitas gracias. Avanzamos, Master 40. Paso ao fronte. Eso, e aí están os nosos e as nosas Master 40. Recibindo esa premiación tamén, claro que sí. Damos paso a categoría Master 45. Paso ao fronte, se andades por aquí. Temos só a unha. Non, están os dous, pues veña, vamos a lo. Vamos a categoría Master 50. Categoría Master 50. Venga, pois vamos tamén con estas premiacións a categoría Master 50. Adiante con elas. Master 55. Acabemos con esas fotos, claro que sí. Vamos con a categoría Master 55. Bueno, estamos na premiación máis numerosa, ¿vale? Vamos a la con elas. Muy bien. Imos a categoría Master 60. Categoría Master 60. Temos por aquí algún representante. Pois imos a la tamén. Con esa premiación da categoría feminina. Master 65.
Master 65, claro que sí, pues aí está, como non, categoría masculina. Vemos que a última, na categoría Master 75. Temos por aquí a categoría Master 75. Non está Master 75, bueno, pois adiante. E o máis forte aplauso para él. Categoría... Para nada. Forte aplauso para él. O atleta de máis. Non queremos decir nunca o atleta de máis idade. Queremos decir o atleta con máis experiencia acumulada recibindo esta gran ovación de todo este teatro. Non a boa. Bueno, pois, chicos, chicas, sacamos a todos as fotos, moitísimas gracias. E continuamos ca gala. Forte aplauso para todos estes premiados das distintas categorías. Non a boa. Baixamos a modiño. Faltan dos, ya está. Sí, faltan dos, sí. Vale, pois, por último, neste apartado, a Federación Galega quere facer un recoñecemento explícito aos organizadores de cada unha das probas de trail running, cuxo gran traballo fixo posible que se estiveran desenvolvendo algo máis de 30 probas oficiais no ano 2025. Así que, se vos parece, vamos a ir citando a cada un dos organizadores das probas para que vayan subindo e para que lles podamos ir facendo unha entrega. Imos subindo e facemos as entregas para facelo máis áxil, vale? E comezamos por o primeiro trail, o Trail Terras do Burón. Representante do Trail Terras do Burón, andamos por aquí. Eladio González, por favor. Vale, pues ahí está, recibiendo esa foto. Quitamos esa foto. E vamos co seguinte trail Ribeiras do Tambre. Fai entrega a Quique Álvarez, asesor de deportes da Deputación. Bueno, vale, perfecto, sí, vale, moi ben. Seguimos e vamos co Trail Laxe dos Bolos. Fai esa premiación. Algún representante do Trail Laxe dos Bolos? Non hai ningún representante do Trail Laxe dos Bolos, non pasa nada, avanzamos. Cova da Brusa, o seguinte trail que vai estar premiado no día de hoxe. Perfecto, pues ahí está. Quique Álvarez, asesor de deportes de Deputación, que fai entrega ao trail Cova da Bruxa. Seguimos, vamos co Trail Vila de Cuntis. Trail Vila de Cuntis, fai entrega Aníbal Pereira, concelleiro de Deportes de Ourense. Vamos con o Castro Trail. Vamos por aquí. Perfecto. Iván San Martín. Estamos con Castro Trail. Vale, seguimos. Vamos co Trail San Pedro de Rocas. Fai entrega Iván San Martín, presidente da Federación Galega. Trail San Pedro de Rocas.
Sacra, fai entrega José Luis Nava, director marketing de Lurbel. E iró a Sacra. Seguimos, vamos con Courel Mountain Running. Fai entrega Roberto Álvarez, delegado en Galicia de Lurbel. Courel Mountain Running. Temos por aquí algún representante? Non? Bueno, pois vamos co seguinte trail, Trail da Baña. Trail da Baña, temos algún representante? Sí, temos un representante. Aí está Roberto Álvarez, que vai facer entrega. Moi ben, avanzamos. Vamos co Monte Acíbal. Traelo Monte Acíbal, temos por aquí. Fai entrega Saturnino Molares, membro da Comisión de Trail Running da Federación. Vamos con ese Trail Monte Acíbal. Bueno, aí onde o vedes está ásil, non vos de pena. Moi ben, hola boa. Vamos co Trail das Vestas. Vamos co Trail das Vestas, Beatriz Fernández, directora territorial da Consellería, quen fai entrega ao Trail das Vestas. E por último, vamos co Trail de Lousam. Vai facer entrega Quique Álvarez, asesor de deportes da Deputación. Vale, pois se vos parece, autoridades, facemos unha foto en conxunto, xa vos deixo que baixedes, así que xuntámonos todos, facemos unha foto en conxunto e xa vos deixo a vos, autoridades, que descansedes, vale? Veña, poñémonos aí, non sei exactamente como, ve se podemos montarnos, calzarnos para ir todos na foto. Perdón. Vale. Espera, pero dame sí, pero me lo das, yo. Bueno, pues fuerte aplauso, despedimos a esta importante premiación dos trails máis importantes do ano 2025. Agardamos, deixamos un pouquiño que baixen. Tened cuidado non tropezar aí, de acordo? Vale. Seguimos avanzando con esta gala. Bueno, moi ben, pois continuamos, seguimos. Que como vai todo? Vai ben, máis ou menos? Aburridos? Ainda non vexo por aí ninguén que se quede dormido. Bueno, ese é bo sinal. Pois seguimos avanzando, seguimos continuando pouquiño a pouquiño nesta gala do Trail Running galego e seguimos con máis premiacións e seguimos con máis distincións. E damos paso xa á parte, digamos, principal que premia os mellores eventos e deportistas a nivel global do momento, otorgados por ese xurado da Comisión de Trail Running que, bueno, tivo que valorar un poquinho os méritos de cada unha das candidaturas e que, sinceramente, supoñemos que non o tivo nada fácil porque vai a nivelazo o do trail running, o das probas, o dos atletas, o dos resultados, o dos éxitos neste ano 2025. E comezamos cas premiacións ao mellor evento na modalidade que dá sentido a toda actividade deportiva no medio natural. Estámonos a referir ao mellor evento na modalidade de medio ambiente. Vamos con ese sobre. Nesta proba
A organización tivo presente unha serie de méritos entre os cales se valoraba a xestión con todo tipo de material reutilizable e reciclable, tamén valorábase a creación da sinaléctrica de alta visibilidade e resistente que pudera perdurar por moitas edicións, a reducción a xerar residuos e emisións durante os actos protocolarios. Tamén se valoraba esa reducción de emisión en todas as tarefas de xestión do percorrido do evento antes, durante e despois, así como a redución ao uso de vehículos a motor e a optimización do número de prazas en cada medio de transporte. A Comisión, despois de valorar todos estes méritos, votou e o trail gañador en esta premiación de medio ambiente corresponde ao Trail da Baña. Forte aplauso. Fai entrega Roberto Álvarez, representante del Urbel en Galicia. Pois aí está, ese Trail da Baña convertíndose na proba a mellor valorada por esta Comisión del Trail Running en materia de medio ambiente. Sí, baixamos xa, moitas gracias, moi amable, enhoraboa. Seguimos con outro apartado clave que leva de cabeza a todos os organizadores quenes non escatiman, lóxicamente, nin recursos nin medios para podela facer posible. Falamos da seguridade. E temos aquí xa o sobre Quique Álvarez, asesor de deportes da Diputación, se queres que me nos achegando xa, e vamos adiantando o traballo. E temos aquí os valores nos que, ou digamos o baremo no que se apoiou a Comisión para otorgar este premio. Valorouse a comunicación previa en tempo e forma cos responsables da Federación, o número de efectivos e o dispositivo de comunicación interna, o control sobre o circuito, a realización de múltiples veces o recoñecemento do circuito, días antes, durante e despois, a valoración da comunicación e posta en coñecemento da Federación dos trazados, é un tema moi importante que a Comisión quere salientar. E di textualmente, valórase moi por encima a xestión, comunicación e integración de moitos equipos humanos ligados a moitos departamentos dentro da propia organización, xerando simbiose, coñecemento e confianza. Despois de conxugar todos estes méritos, o trail que consigue o premio ao de maior seguridade é o Trail de Lousam. Bueno, pois forte aplauso. Seguimos, avanzamos. Outro dos aspectos fundamentais e diferenciais da organización de calquer proba é a que determina o seu percorrido, como non. Afortunadamente estamos nunha comunidade na que temos paraxes excepcionais e calquera proba que se desenvolva, pois bueno, sempre está moi ben lucida a nivel de contorna e de medio ambiente que a fan única e irrepetible. Decisión difícil, sen lugar a dúbidas, a que tivo que tomar o xurado para determinar cal é a mellor proba neste galardón de percorrido. Baseouse nos criterios pola súa interpretación do territorio e o uso de todos os seus elementos, por combinar moita variedade e tipoloxía de trazados, por adaptarse e minimizarse co entorno, por poñer en valor a paisaxe, a autenticidade da zona, por poñer en valor a historia local, por poñer en valor a historia monumental e arquitectónica e por ser un trail de unión e integración co medio en todos os seus aspectos, casi nada. Logo de barallar todos estes criterios, a Comisión determinou que o trail gañador en este apartado de percorrido corresponde ao Trail Cova da Bruxa. Fai entrega Saturnino Molares, membro da Comisión da Federación Galega de Atletismo. Moi ben, pois forte aplauso, noraboa.
Estaba Cova da Bruxa, claro que sí. Avanzamos con estas modalidades especiais e facémolo poñendo en valor o apartado comunicativo, que desde fai anos e gracias ás novas tecnoloxías, como todos ben podedes imaginar, pois goza dunha ampla difusión, sobre todo en redes sociais, acadando uns valores moi importantes estes medios na difusión e promoción en cada unha das probas. Vai entregar esta premiación Olga Mojón, directora do Teatro Principal. E vamos con estas valoracións ao apartado comunicativo. E a comisión valora en este apartado, pois, o cuidado de imaxe combinado sencillo e de impacto, por informar de forma clara e directa de todos os pormenores, por xestionar un regulamento claro, directo e doado de ler, por igualar a sinaléctica e a comunicación visual facilitando o seguimento do deportista, por igualar a comunicación desde o primeiro momento coa normativa oficial, facilitando o acceso e comprensión de deportistas, xurado e tamén de público. Logo de barallar todo isto, o gañador é o Trail Terras de Burón da Fonsagrada. Pues aí está o Trail Terras de Burón recibindo este importante galardón. Moitas grazas a vos. E falando de comunicación, que sería das nosas probas en a presencia, en este caso, desta persona encargada de falar, de dinamizar, de animar, de mover, de calentar ese ambiente dado en cada unha das probas, que non é outro que a do speaker. Imos alá con esos méritos barallados, por formarse e nutrirse do deporte, por coñecer cada lugar e cada deportista, a súa historia, o seu currículo deportivo, por respetar os protocolos, por entreter, pero cumplindo tamén coa súa labor de guía para o público e participantes ao mesmo tempo, por saber estar, saber ser, acompañar e tamén por saber escuitar. E o trail, ou neste caso o speaker, é Pablo Ríos. E vadesme permitir a mí que lle dé este premio a Pablo. Pablo, gracias en nombre de todos por ese gran traballo que faz, carreira sí, carreira tamén. Noraboa, este máis que merecido premio. Noraboa, Pablo. Forte aplauso. Veña, pois vamos alá, seguimos, estamos xa no treito final casi desta gala. Un dos últimos premios desta categoría especial quere poñer en valor e dar a merecida importancia que teñen as imaxes, as galerías que recollen eses instantes, eses momentos de sufrimiento, de dor, pero tamén de emoción, de ilusión, de sacrificio, de ter superado as distintas probas e que inundan as redes sociais convertíndose nun dos primeiros reclamos de concurrencia o das fotografías. E imos con esa premiación ao trail con maior fotografía. Vemos os méritos, pois indican que é difícil seleccionar unha fotografía ou traballo sobre outras, pero o xurado determina que pola súa creación de equipo de coordinación e creación de imaxe, por chegar a todos os participantes, por poñer en valor os equipos de voluntariado, por distribuir en cada recuncho e conseguindo captar con variedade a originalidade de cada momento, este premio é de xustiza que o comparta o equipo fotográfico Trail Cova da Bruxa. Fai entrega Elaio Gómez desta premiación. Con esta o Trail Cova da Bruxa recibindo ese importante premio. Noraboa. Vale, pois estamos xa chegando aos premios centrais desta noite. Facémolo poñendo en valor o traballo importante de quen se encarga
da parte regulamentar en cada unha das probas, unha tarefa non menor. A dos xuíces, e imos con esos criterios, vamos a leer como ven sendo habitual. A organización, o comité que determina estos premios, pois pon en valor os seguintes criterios: por acompañar os deportistas durante a proba, por observar, xulgar e cuidar cada detalle, por ser exixentes dentro da flexibilidade dunha xornada extensa, por afrontar un reto mayúsculo pola súa capacidade comunicativa e integradora entre a federación e a organización, e así como non, o deportista. E o premio para esta modalidade e para o xurado ultra heroica Miño e Sil. Forte aplauso. Fai entrega Saturnino Molares. Forte aplauso. Bueno, pois atención, chicos e chicas, porque chegamos a esos premios importantes da noite. Imos a comezar a elección do mellor atleta masculino Trail 2025. E comezamos con esos criterios. A organización pon en valor pois a entrega, a súa determinación por afrontar os retos, por superarse, por non renderse, por loitar por cada vitoria e cada posto, por ser o espello e fonte de motivación, inspiración e perseverancia para todos, por loitar contra os mellores sen medo, por saber estar, respetar e tamén animar a ser mellores a todos cantos ten a seu arredor, polos seus resultados, por suposto, froito da súa entrega e competitividade, porque na humildade tamén atopamos a excelencia. Casi nada. E o mellor atleta Trail Running 2025 é Elpidio Gómez, Ada Escupa. Forte aplauso. Entrega Aníbal Pereira. Aníbal. Segundinho. Nada, unha preguntiña. Colle o micro. Unha preguntiña, pois. Unha preguntiña moi sinxela, vale? Non te quero facer mala. Que sea de sí ou non. Bueno, pois este premio recoñece unha tempada que imaginamos que no día de hoxe ten o seu culmen, pero supoño que para chegar aquí non todo foi doado, non todo foi fácil. Imaginamos que hai algún momento, algún período, algunha carreira, algunha situación que por momentos che fai plantear e decir vale a pena estar aquí. Existe ese momento? Cal foi ese momento? E como se vence ese momento? Bueno, eu este ano creo que houve xente máis boa que a min. Ao mellor premian a miña trayectoria porque son vello e, bueno, durante... sí, é verdad, é verdad. De todas formas, moitas gracias. Ben, creo que máis ben alá en Canfrán, porque os 2 días que competimos quedamos moi ben aí que os gallegos, e supoño que eso aí estaba nun momento bo de forma. A miña edad xa hai momentos máis baixos que altos, entón hai que aproveitalos, cuadraría aí. Supoño que será por eso. De todas formas, hai moitos por aquí que creo que este ano correron moi fuerte. Bueno, pero en Canfrán saliu todo francamente ben, non? Sí, moi ben, moi ben. Bueno, pois entón, se ese foi o momento malo, non che quero preguntar polo momento bo. Non, ese foi bastante bo, quero dicir. Bueno, pois nada, pois insisto, moitísimas gracias, parabéns. Este forte aplauso do público. Moitas grazas. Gracias, chavales.
Bueno, continuamos avanzando. Imos dar paso xa á elección da mellor atleta galega. Non sen antes destacar a cada vez maior participación de atletas galegas. A verdade é que é fermoso ver como cada vez o deporte femenino está cada vez máis involucrado, participando máis activamente en cada unha das probas e loitando pouquiño a pouquiño, paso a paso, porque non para conseguir dentro de moi pouquiño esa paridade en canto a participación. Dende logo que se vai avanzando moito, así que fantástico ese avance do deporte femenino. Vamos precisamente a escoller, facíamolo co mellor atleta masculino, vamos ca atleta, neste caso, da categoría femenina. Puxéronse en valor, lóxicamente, os resultados logrados por batir as súas propias marcas e superar as súas barreiras polo seu saber estar, con humildade, humanidade, pero coa exixencia e autoestima dunha gran deportista. Por abandirar a expedición galega, loitar cada segundo, pola súa resiliencia, por resurdir e voltar máis forte logo dun contratempo, por competir sen medo valentemente e por amosarnos que as vitorias se xestan a base de traballo e constancia. Logo de todos estos méritos, a mellor atleta de trail running 2025 é Tamara García, do Clube Deportivo Biosbardo. Fai entrega da premiación José Luis Nava, director marketing de Lourdel. Bueno, pues fuerte aplauso para Tamara. Vale, nada, unha preguntiña, Tamara, simplemente. Me gustaría preguntarte, logo dunha tempada tan boa como esta, de feito aí está ese máis que merecido premio que te mereces, e o resto, pero bueno, neste caso eres ti a protagonista. Que o que move a unha atleta de trail running nunha especialidade tan dura afrontar unha nova tempada, a decir, voume poñer un dorsal, vou empezar a adestrar, voume machacar por esas costas que temos por aquí, por alá e por donde sexa? Que o que motiva a unha trail, en este caso como aquí, para continuar unha tempada máis, imaginamos que ca mesma ou con unha ilusión pois todavía maior? Vale, pois antes de contestar a pregunta vou dar as gracias por este premio, que non é por copiarlle el vídeo, pero creo que hai moita xente por aí que o merecería e que a min me serviu de inspiración para estar hoxe aquí recollendo. Gracias. E o que me fixo sobrelevar e volver con ganas despois dese contratempo que sí que tuve na tempada foi que toda a xente que me rodeaba me fixo sentirme pois outra vez con forzas e en todo momento arroupada. Esta nova temporada, pois ca mesma ilusión ou máis aínda, por eso, por compartir momentos con xente así, no entorno que temos, bueno, ao final creo que todos estamos un pouquiño onde queremos estar, non nos dá pena o coste da oportunidade. Moi ben. Gracias. Gracias a ti. Forte aplauso. Gracias, Tamara. Noraboa. Bueno, pues vamos ya con esta última premiación de este bloque. Vamos a ver. Vamos, pues sí, efectivamente, estamos aquí en este apartado da gala. E imos con un dos premios importantes esta noite, o que recoñece logo de ver desfilar por aquí o mellor atleta trail masculino e a mellor atleta trail na categoría femenina. Imos con o terceiro máis importante, ou un dos máis importantes, que é o que recoñece ao mellor trail do ano 2025. Como vos decía, nada menos que 30 probas oficiais as organizadas neste ano 2025. E todas e cada unha delas cun excelente nivel tanto no deportivo como no organizativo. Pero sobre todo, detrás de cada unha delas gustaríame salientar ese gran componente humano,
esa gran piña que forman moitos dos que estades aquí, que co voso esforzo, co voso traballo, quitando horas a voso tempo libre, as vosas familias, estades aí, traballando, loitando, facendo posible que exista este tipo de probas e que o atletismo galego cada ano, sobre todo nesta modalidade, este medrando. Así que vaya por diante este recoñecemento a todos e cada un de vos, pero como estamos nunha gala, temos que premiar a un deles. Crédeme que non foi nada fácil. Valorouse pois por aliñarse cos critérios da Federación Galega e facer unha proba desde o seu regulamento ata a súa comunicación con claridade e determinación, por amosar que a forza de vontade e o querer ser é un motor importante, pola recollida de material en tempo récord, deixando a contorna mellor do que estaba, por crear un impacto social enorme na súa contorna a través do deporte e por xenerar un impacto positivo sobre a poboación e por en valor os seus costumes, a súa contorna, o seu hábitat, con algo tan simple pero tan complexo para nós. Así que con todos estes criterios, o mellor trail 2025 é para o Trail Las Bestas. Forte aplauso. Fai entrega da premiación Iván San Martín, presidente da Federación Galega de Atletismo. Bueno, pois unha preguntiña de rigor. Bueno, supoño que satisfeito. E a pregunta que che quería formular é cal é a responsabilidade que entraña este premio, sobre todo como abordades o ano 2026, supoño que con un listón todavía máis alto, non sei se iso vos xenera algún tipo de presión, se o tomades como algo para poder mellorar. Contanos como se xestiona esa calidade pois en canto a organización do voso trail. Bueno, antes de nada, boas noites a todos e a todas. Agradecer aquí no Teatro Principal de Ourense e, bueno, non contábamos con este premio. O ano pasado participamos na gala, bueno, a xente da Fonsagrada levou aí o torneo e ao final isto único que fai nun concello pequeno como é Muras. Viven durante todo o ano 300 habitantes, un censo de 600 persoas, bueno, pois é meternos moita presión. Sabemos que temos un medio ambiente, unha natureza, uns espacios únicos, a Serra do Xistral, bueno, Muras está no corazón da Serra do Xistral e tratamos de poñer en valor, non me gusta usar a palabra poñer en valor, non, pero dala a coñecer e a través de algo tan sinxelo como é correr polo monte, bueno, creo que estamos dando a coñecer ese espacio, non? Que está no norte da provincia de Lugo. Vexo aquí que hai algúns corredores que sí que me soan de ir ali ao Trail das Bestas. Máis de un, seguro. Máis de un, sí, máis de un. E bueno, agradecer, agora que estou aquí, está Richie da empresa coa que colabora o Concello, non? Na organización da proba, e que, bueno, creo que ao final é unha suma de elementos que fai que afrontemos o ano 2026, vai a ser a 9ª edición, con moita enerxía e esperando superarnos, non? Que a xente que vai ali, non somos unha proba moi numerosa, pero sí que a xente que asiste á carreira sai contenta, gusta o espacio polo que metemos os trazados. Bueno, en definitiva, a recepción que temos, non, deses comentarios sempre moi positivo. E nada máis, dar moitas grazas polo premio e longa vida e facer deporte. Moitas gracias, noraboa, parabéns. Moitas gracias, noraboa. Bueno, pois isto non fai máis que avanzar, non fai máis que continuar. Vamos xa co último treito desta gala e continuamos e avanzamos xa con esta parte final, como vos decía. E ímolo facer cun vídeo na que queremos presentarvos
o ilusionante proxecto deportivo que representa o ano 2026, que virá cargado de novos retos e novas metas. Imos a presenciar ese vídeo. Ben, pois, como podedes observar, temos por diante, como vos dicía, moita actividade, moitas probas para este ano que arrinca con moita forza e queremos que sexan os seus responsables, os que me están artellando todo este tipo de probas, os que falen e nos presenten brevemente as súas distintas propostas para este ano 2026. Para elo, imos a recibindo ao primeiro deles. En concreto, do Trail Montes de Rois, temos ao concelleiro de Deportes, José Luis Ares. Hola, en primer lugar, dar as gracias á Federación Galega de Atletismo por invitarnos a poder presentar o noso trail. Temos a terceira edición e decir que este ano temos máis de 700 participantes. Temos dous trails, un curto e un longo. O longo costará de 21 km con máis de 900 positivos. Unha proba que vai transcurrir a través de sendas que pasan por o monte, por carballeiras, soutos, regatos, pontes, unha paisaxe case virxen e outro trail máis curto de uns 12 km con uns 400 positivos que máis está diseñado para xente amateur ou que se inicia neste deporte e que dispondrá tamén de o mismo trazado, pero máis curto e mellor de levar. Nós, cando empezamos esta andaina fai 3 anos, e o meu compañeiro, o meu técnico de deportes, Roberto Agrelo, pois decidimos apostar polo trail, polo deporte en contacto ca natureza e creemos que esta prova, esta disciplina é moi apropiada para os nosos objetivos. Decirvos que tendes as portas abertas ao noso concello. Espero invitarvos a todos a que nos acompañedes, disfrutedes das nosas paraxes, dos nosos paisaxes e nada máis. Decirvos gracias á Federación e ao seu presidente, a Iván Sanriao, por o seu trato hacia nós. Somos noveles e creemos que temos moita, digamos, madeira para seguir avanzando e construir un trail de máis nivel ou mellor categoría. Moitas gracias. Moitas gracias, José Luis. Moitas gracias, José Luis. Aí estaban as palabras do concelleiro de Deportes, José Luis Ares, presentando o Trail Montes de Rois. Avanzamos, vamos con ese trail a Fonsagrada. Recibimos ao Club Terras de Burón. O que si vos vou a pedir, se non vos importa, que intentemos reducir o máximo posible a intervención, vale? Uns minutiños como moito. Adiante.
Bueno, boas a todos. Son Jorge, son o director da proba. Nada, o problema desto de abrir calendario como os de Rois é esta gala ven no medio de todo o traballo que temos o 31 de enero xa. Bueno, somos un grupo pequeno de 8 personas que levamos o club de Montaña Terras de Burón e levamos o club e aparte a proba, como sabedes todos os organizadores o traballiño que dá estas cousas. Bueno, este ano decidimos vindo liarnos a manta máis á cabeza e fixemos un ultra, quitamos o maratón e metemos o ultra. Bueno, temos un concello, ben sabéis, é o concello máis grande de toda Galicia, temos sendeiros para aburrir, e tamén é unha maneira, bueno, de poñer en valor toda a nosa zona, de, bueno, tamén concienciar a xente do que este deporte cada vez na zona cada vez só hai máis falar del, e, bueno, ten o seu impacto no impacto ambiental e da zona, toda a adecuación de camiños que facemos, de limpeza de montes, e, bueno, estamos moi agradecidos sobre todo da acollida que ten, porque pechábamos inscripcións o día 18, un mes antes xa se terminaron todas. Somos un grupo pequeno, entón intentamos acotar algo a participación, máis de 800 persoas a participar. E, bueno, non sería posible sin máis de 100 voluntarios que vamos ter este ano. Temos unha boa axuda aí, sobre todo de socios do club, bastantes socios, sobre todo da zona, pero, bueno, de todo Lugo, de todo Galicia. E, bueno, temos que agradecerle a todos eles que sin eles non sería posible organizar algo desto, ben sabéis. Sin voluntarios isto é imposible. E, bueno, agradecer tamén ao Concello todo o apoio que nos dá, aos establecementos da zona que tamén se implican sempre todos os anos, e tamén ao apoio da Federación de Iván Sanjeao, sempre está aí para calquera cousa, de Lourdes tamén, de José Luis, gracias. E nada, esperamos vos a todos o 31, a ver se vean a neve. Moi ben, moitas gracias. Graciñas, moi amable. Continuamos con outra presentación, en concreto a que vai facer Iván San Martín, do Trail de Ames. Bueno, tócame a min falar porque son nativo de Ames e tamén membro da organización deste trail. Bueno, é un trail moi sinxelo, ten dúas distancias, celebras o Campeonato Xunta de Galicia Pre-Classic, como dixen antes, categorías menores. E, bueno, é un trail moi sinxelo, 15-16 kilómetros, precisamente como dio o seu nome, polas ribeiras do Tambre, ribeiras do río Tambre, e, bueno, ten unha saída na Ponte Maceira que, bueno, é patrimonio histórico dos concellos de Negreira de Ames, un entorno en clave, bueno, pois histórico fermoso, e, bueno, un percorrido por sendeiros moi estreitos. Ten a particularidade que os 2 kilómetros de repente se estreita por un sendeiro de apenas 1 metro de ancho e é moi complicado adiantar. Os que vaiades, recomendo vos, sinceramente, que salgades forte, que vos coloquedes ben, porque despois, como dixen antes, hasta chegar a Tapia é moi complexo adiantar. E despois, bueno, pasa por varios muiños de agua, vai lonxe da ruta da auga do Concello de Ames, pero sí que é certo que visita varios muiños. Esa chegada ao Real Aeroclub é espectacular. É un campo de golf e unhas instalacións magníficas que sempre lle dan pois o valor que ten este trail, un trail humilde, sinxelo, pero de moitísima participación. O ano pasado foron pois case 800 participantes en de ambas categorías. Vémonos en Ames, moitísimas gracias. Moitas gracias, Iván. Non sei se do trail de Caldas ou finalmente veo algún representante. Vale, pois non temos a ninguén do trail de Caldas, avanzamos. Vamos a presenciar agora un vídeo do trail de Muros, da Cova da Bruxa, que manda un vídeo precisamente o clube Serres Runner. Seguimos con ese vídeo. Canhotas furadas, fogar dos vermes e almañas, lume das santas compañas, baldeón, negros meigallos, cheiro dos
Pois aí estaba esa presentación do Trail Cova da Bruxa para este 2026. Avanzamos. Outro dos organizadores que nos mandan un vídeo en concreto que quere presentar aquí no día de hoxe ao Trail de Cuntis. Adiante vídeo. Moi ben, pois aí estaba esa proposta do Trail de Cuntis e imos co Trail de Río Torto que tamén de igual modo nos achega ata aquí outro vídeo de presentación. Adiante vídeo. Invitámoste a vivir unha experiencia única no Trail dos Muiños, en Río Torto, onde cada paso che conecta coa natureza e cada subida pon a proba o teu espírito. Isto non é só unha carreira, é un desafío persoal. Unha viaxe por sendeiros salvaxes, montañas imponentes e paisaxes impresionantes. En todos os sentidos da palabra. Desde o primeiro quilómetro sentirás a enerxía da contorna, o cruxido da terra baixo os teus pés, o aire puro enchendo os pulmóns e a emoción de aventurarte por sendeiros que poucos se atreven a percorrer. Sexas un corredor experimentado ou esteas a buscar superar os teus límites por primeira vez, atoparás rutas deseñadas para desafiarte e motivarte. O noso trail combina deporte, aventura e comunidade. Organización coidada ao detalle, puntos de habituallamento estratégicos, sinalización clara e un ambiente que che empurrará a seguir, mesmo cando as pernas empecen a fallar. E ao cruzar a liña de meta, non che agardas só unha medalla. Agárdache a satisfacción de conquistar o teu propio límite. Atrévete a romper coa rutina. Ensucia as zapatillas. Descubre do que es capaz. Apúntate, prepárate e ven correr onde a natureza marca o ritmo. Río Torto agarda por ti. Moi ben, pois seguimos cas presentacións. Non sei se finalmente conseguiu achegarse ata aquí algún representante do Trail de Esgos. Estábamos dubidando a última hora, non? Non hai ninguén do Trail de Esgos? Sí? Ah, perfecto, moi ben. Pois nada, recibimos aí con un forte aplauso. Ola, moi boas noites, agradecervos a todos a presencia. Decirvos que o noso trail é un trail moi modesto, agradecerlle a todos os colaboradores, eu son un colaborador máis, de vez en cuando tamén corro, nada, estades invitados a vir a correr, normalmente a segunda semana do mes de junio, nada, agradecervos se podedes a asistencia a nosa carreira. Agradecerlle tamén a Diputación, a colaboración, o Concello e todos os organismos que nos botan a mão todos os anos. Moitas gracias. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias por compartir con nos este momento. Vai ser José López, coordinador de eventos, que nos presente o Trail de Vila Martín. Andas por aquí? Perfecto, pois moi ben.
Deixamolte estes micros para que nos presentedes a vosa proposta. Boas noites. Veño a presentar o neutral e o quilómetro vertical, os sacauntos. Primeiro, agradecerlle a Iván que fixera referencia aos incendios que nos impediu facelo este ano, a verdade que doi. Cando estás preparando unha proba e unha semana antes te lesionas, os anos pasounos o mesmo. 2 semanas antes tiñamos o 100% do trazado queimado. Pero bueno, vale. E os 1018 metros de desnivel positivo en 4,1 kilómetros siguen aí. E nada, animarvos a que veñades a participar. É cortiño, pero moi intenso. Moitas gracias. Pois moitas gracias, José, a ti tamén por estar hoxe aquí con nos nesta festa do Ultra Running Galego que continúa. Seguimos recibindo, estamos rematando xa. Recibimos aos promotores Enrichi da empresa Marmar Outdoor que vannos a presentar a súa proposta para o 2026 correspondente ao Trail Montaña de Manzaneda. Forte aplauso. Bueno, boa noite a todas e todos, graciñas pola vosa asistencia hoxe. Bueno, hai xente que xa me vai coñecendo, outros que non. Somos unha pequena empresa que entrou hai anos xa con ganas de facer eventos. Este último ano recoñecible o Trail das Vestas no Concello de Muras. E apostamos tamén este ano 26 pois por unha carreira que se celebra no que sería o berce do Trail Running en Galicia. Vamos a celebrala dende a estación de Montaña de Manzaneda, o cal reúne, creemos que unhas condicións e características casi diría únicas en toda Galicia en canto a instalacións e a facilidades. Vamos a desenvolver durante 2 xornadas, o día 12 e o 13 de setembro. O día 12 será un medio kilómetro vertical nocturno. O día 13, distancia Classic duns 33 km e Pre-Classic uns 15 km. Tamén unha das últimas noticias é que seremos considerados serie Euro e bueno, en relación tamén ao anterior organizador, a zona do Macizo Central tamén foi afectada polos incendios e estamos tamén traballando nos percorridos para que se vexa o mellor que temos nas nosas montañas e a veces o non tan bonito que queda das nosas montañas. Moitísimas gracias e vos agardamos 12 e 13 de setembro. Moi ben, graciñas. Vamos xa con esta última presentación a que nos achega hasta aquí a concelleira de Deportes de Lousán, Mariela Agrafojo. Vamos con ese Trail Campeonato de Lousán. Mariela. Boa noite a todos, non son Mariela Agrafojo, a concelleira de Deportes está lesionada, non pode subir. Toca a min presentar o que vai ser o último trail do ano, como é costume xa en Lousame. Este ano con novidades, sempre facemos unha andaina, un peque trail para que as novas xeracións pois vayan collendo gustiño o deporte, sobre todo de montaña. Ademais do trail curto de 14 km e o trail longo que facíamos de 25 km con aproximadamente 1200 de desnivel positivo. Este ano vamos a organizar a Copa Xunta de Galicia de maratón. Vai a ser un desafío, aí van liou as concelleiras dixeron, bueno, pois sí, vamos adiante. Está a proposta feita, a parte falta a federación que valide a proba. O desafío vai a ser subir os dous dos picos máis altos da contorna da Serra da Barbanza, que vai a ser o Pico Muralla, posiblemente o
o Monte Culou, na parroquia de San Xusto, ou iremos ao Evadez, ao Iroi, que ainda non o temos claro. É o 27 de decembro do 26, e que ainda temos tempo. Anímovos a que veñades a contorna do Barbanza, zona moi chula, e agardámonos por alá en decembro. Un saúdo. Bueno, pois isto está chegando xa prácticamente ao seu fin e despois de ter escoitado aos distintos representantes que nos van a ofertar ao longo deste 2026 esta ampla e variada oferta de trail running para este ano que acaba de comezar e que a verdad que pinta moi ben. Queremos despedir esta gala, pero non sin antes escoitar a intervención da directora territorial da Consellería da Presidencia de Xustiza e Deportes da Xunta de Galicia, Beatriz Fernández, quen estivo compartindo con nos este acto e que será a encargada de poñer o punto de peche a esta gala. Beatriz, por favor. Moitas gracias, boa tarde xa, boa noite, que xa levamos un tempiño aquí. É un placer estar aquí co presidente, con Iván, que xa temos coincidido noutras competicións, sobre todo na pista de atletismo en Ourense. Nada, pois xa vexo que sois todos uns campeones, uns rompepernas, porque esta modalidade desde logo require un esforzo enorme. Nada, animarvos a que sigades así, se sei que desde a Federación están sempre a empuxar todo este tipo de competicións. Eu coñecín a de Vilamartín de Valdeorras, foi unha das primeiras as que fun, eu a de esta que dixo o concelleiro, non? Que era 1 kilómetro con tal, se sei que este año non se pode facer, esperemos que ano que ven. Sí, nada, animarvos a que sigades e que, desde luego, é un placer dar ao monte a envexa ver como os movedes por todos os montes adiante. O sea que, nada máis, a Xunta de Galicia, dende a Secretaría Xeral, pois, desde logo, sempre estamos a colaborar con todo o que podades propoñer dentro de tantas disciplinas, tantas competicións e tantas cousas que hai para poder repartir. Desde logo, tanto da Xunta de Galicia, a Secretaría Xeral de Deporte, aquí polo que respecta a Ourense, a Delegación Territorial que eu dirixo, pois tedes as portas abertas para escutar todas as vosas necesidades e todo o que necesitedes. E nada máis, moitas gracias a todos por vir e nada máis. Que te paso? Que te paso al... Que lo presenten. Que lo presenten. Que lo metas ahora. Pero, vale, pues ahí estaban as palabras de Beatriz. Pero creo que estamos comentando que falta algún representante do Castro Trail de Barbadás. Non sei se nos esquecemos dela ou mellor, pode ser? Pode ser? Está por aquí? Sí? Pois veña, collo o micro e vamos con esa proba que nos quedaba e que nos acaban de apuntar e que lóxicamente non queremos esquecernos dela. Queremos que esteades todos e todas representadas, así que adiante. Moitas grazas. Bueno, xa había rompido o papel, xa non pensei que non iba a salir. Bueno, pois nada, son David Losada, representante do equipo Castro Trail, e, bueno, como este ano houve uns cambios importantes nas fechas, pois dicirvos que será o 14 de febreiro. Vamos vos a propoñer dúas distancias, unha de 11 km, outra de 23, será o campeonato absoluto, categoría máster e sub-23. Bueno, seremos o único trail do mundo que vos propoñemos que veñades correr o día de Carnaval, o sábado, e o día dos enamorados, con eso. Entonces, pues nada, esperamos volver alá e xa non paro máis porque teño sede, quero unha caña. Gracias. Moi ben. Vale, pois moitas gracias. Ahora sí que non queda ninguén, non? Estamos todos e todas xa. Bueno, pois, chicos, chicas, de verdade foi un placer compartir con vos esta gala. Espero que o teñades pasado ben hoxe aquí con nós, compartindo este ambiente distendido, agradable, este ambiente deportivo, este ambiente que emana monte, que emana ríos, que emana montañas, que emana natureza.
Así que, gracias a todos, gracias aos que fixestes posible o ano 2025, gracias aos que estades traballando para facer posible un máis e mellor 2026, e pola miña banda tan só queda recordarvos un tema super importante, os pinchos. Os pinchos que tedes saindo por esa porta no liceo, saindo a man dereita, uns 100 metros, tedes aí pois unhos pinchos para que poidades rematar esta velada, esta xornada da mellor maneira posible. A todos, a todas, moitas grazas, moito lume e moito monte. Foto, vamos a facer a foto, chicos, quietos, paraos. Vamos a facer a foto. Sí. Se temos por aquí unha foto. Antes de que os vayades, facemos unha foto en familia. Veña, quitamos unha fotiño e vamos a por eses pinchos que me din que teñen moi boa pinta. Veña, autoridades, premiados, vamos subindo. Bueno, a vosotros. Veña, vamos con esa fotiño. La parranda iba buena. Sin miedo, veña. Si llevara los platillos, pero como no los lleva, la parranda va de pillos. La parranda va de pillos. Ay, la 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 la. Ay, la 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 la. Ay, la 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 la. Vamos a hacer aquí un huequiño, a ver cómo nos ponemos, para que collamos todos y todas. Eso es. Que cante me divierto, me lleva mujeres de pena, mientras que canto non choro, ne murmuro vida ajena. A ver, se vos parece, os máis fortes poñémonos ese hondo, poñemos un poquinho agachados para facer. Sí, un poquinho agachados. Poñémonos agachados un poquinho. Eso é. Poñémonos máis juntiños. Poñémonos por aquí. Baixamos para baixo. Aquí despois de a foto que no vereu. Veña, poñémonos aí, todos e todas. Ya no puede caminar porque no tiene, porque le faltan las alas A ver, que para non volar. fallen bien, todos aquí, por favor. Estamos a la última foto da gala. Si mañana te preguntan quién sabes de la parranda, Y este fuerte aplauso para todos. Muchas gracias. porque no la dije manda, porque no la dije manda. Ay, la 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 la. Ay, la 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 la. Ay, la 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 la. Niña, no hay que todo destes, auga de cantar en todos. A mí me ya chisme solo, desamparado de todo, desamparado.